concurso Manuel Blanco Pascual de fotografía convocado por IEV en colaboración coa Axencia de Turismo de Galicia e co Concello da Rúa, que tan gentilmente nos cede estas instalacións. Lonxe queda xa aquel mes de abril de 2006 cando se fallou o primeiro concurso fotográfico Manuel Blanco Pascual, convocado polo Instituto, sendo presidente don Ángel Fernández. Un concurso convocado para pôr en valor o patrimonio como material e inmaterial da comarca. Queríase lembrar tamén a figura do fotógrafo Manuel Blanco Pascual, tan vencellado á comarca valdeorresa nos anos 20 e nos anos 30 do pasado século. Un home que nos deixou unha importante memoria gráfica que hoxe nos permite apreciar e estudar a evolución da nosa comarca. Para aqueles que non coñezan a figura de Blanco Pascual, a que o IEV honra e dá nome a este concurso, dicir que foi un ilerdense, pero de raíces galegas, valdeorresas en concreto, nado no ano 1900. Este ano celébrase o 125 aniversario do seu nacemento. E estableceuse na comarca. En concreto, instalou o seu estudio na rúa Barquense de San Roque, no número 7, diante da actual non, da oficina naquel momento de Correos. E iso foi no ano 1927. Foi colaborador da prestixiosa revista ilustrada galega Vida Gallega, unha das máis importantes ou a máis importantes nese tempo. E na súa faceta de home político participou activamente como membro do Partido Comunista na creación da Fronte Popular na comarca e tamén na propaganda do Estatuto de Autonomía. Formou parte da Corporación Barquense como tenente alcalde, colaborando estreitamente co recordado alcalde republicano Abdón Blanco. Ao tomaren o barco, as tropas sublevadas, as tropas franquistas, tivo que escapar cara a provincia de León e sería posteriormente asesinado en Sigüella, na provincia de León en concreto. Era un galeguista convencido, defensor da nosa lingua, que empregaba nos seus folletos publicitarios, mesmo nos sobres para guardar as fotos, estaban escritas en galego. No ano 2010 foi enterrado no cemiterio civil de O Barco, despois de sumar os seus restos un ano antes, grazas á colaboración da Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica en colaboración coa súa propia familia. Aquel primeiro concurso do IEV, que se remonta ao ano 2006, tivo como protagonista a Manuel Caramés. No apartado de mellor colección de 3 fotografías sería o gañador. E Ricardo Rodríguez foi o gañador individual como mellor fotografía. Foron os primeiros gañadores deste concurso, que chega agora á 12ª edición. Este ano, o obxectivo do concurso era poñer en valor o patrimonio do Camiño de Inverno ao seu paso por Valdeorras. Esa era a temática exixida aos fotógrafos do concurso a hora de presentar as súas fotografías. Houve algunha que realmente non estaba dentro desa liña. Por outra banda, quíxose de recoñecer o lustre que se merecía, o interese por fotógrafos por participaren e incrementáronse sustancialmente os premios, outorgando ao gañador un premio de 500 euros. Dicirlles que houve unha participación de 19 fotógrafos, o que quere dicir que o amor, a afección por esta arte, pois, está moi viva, non?